Estas son as pintadas que apareceron esta mañá fronte ao edificio onde vive Carme da Silva. A cabeza de lista do BNG ás eleccións xerais cre que este suceso ten unha clara relación co inicio da campaña electoral. Está claro que esta mafia, estes esbirros de Ence e esta dereita que opera en Galiza, chámese como se chame, nas súas facetas variadas e nas súas representacións políticas variadas, ten perfectamente claro quen é o seu enemigo político e ten perfectamente claro que non queren que o Bloque Nacionalista Galego teña representación nas Cortes do Estado, porque estas primeiras amenazas apareceron no momento en que se fixo público que era candidato ao Congreso e aparecen as segundas unha vez iniciada a campaña electoral, dirixidas contra min e contra o BNG en xeral. Carme da Silva asegurou que, tal e como aconteceu coas pintadas ameazantes que apareceron o pasado mes de marzo fronte ao seu domicilio, tampouco ten pensado denuncialas. Iso sí, a candidata exixe que se aclare a súa autoría. Non se presentou unha denuncia formal, o que si facemos é que pensamos que aquí hai que actuar de oficio, porque é algo que é público, está na vía pública, nun espazo público e, polo tanto, pensamos que hai que actuar de oficio por parte de quen ten a responsabilidade de investigar este tipo de cousas. Nos o que pensamos é que o teñen que facer xa, porque se reiteran este tipo de amenazas, tanto persoais como a forza política no seu conxunto e, polo tanto, pensamos que hai que facelo xa. E a nós o que nos queda é traballar para que estas mafias, esta dereita, non este fora de representación e non poda determinar o futuro deste país, porque o futuro que queren para este país é ese, amenazarnos. Baixo a mensaxe de "Atenta", as pintadas conteñen un lazo de cor verde, susto símbolo que están utilizando os traballadores de Ence para defender a permanencia da fábrica en Lourizán. Sen embargo, os comités de empresa da pasteira desvinculáronse esta mañá destes actos vandálicos.